Bo día. Seguimos coa sesión da mañá desta xornada sobre as emisións galegas na BBC. Nesta ocasión, cun faladoiro no que van intervir Guy Hitchcock e Inma Gil Rosendo. Vamos coa primeira intervención. Guy Hitchcock é correspondente da BBC. O tema de ambos os dous, a BBC as súas emisións exteriores, e teño moito gusto en poder presentar xa agora, en primeiro lugar, ao noso primeiro orador, xornalista, 25 anos de profesión, coñecedor moi a fondo de América Latina, por suposto de España, foi o xefe de edición en inglés do xornal El País, tamén traballou como xornalista freelance, cubrindo precisamente España para a BBC ou para a BBC, traballa tamén para The Irish Times de Dublín e o medio estadounidense político. El fala inglés, español, portugués, por lo tanto, daquela fala galego. Me gusta destacar isto porque se queres falar en portugués tamén estaríamos encantados de terte con esta lingua irmán. O seu coñecemento de América Latina me parece tamén especialmente interesante para unha entidade como a nosa que traballa tanto coa cuestión da diáspora e onde temos tanto público e cidadáns que comparten o feito de seren cidadáns de países latinoamericanos co feito de seren galegos. Encantoume o teu blog, que se chama Detrás das Noticias de España e que recomendo moi vivamente porque a ollada de Guy a respecto de aspectos de actualidade moi quente da política española ou da política de Euskadi ou da política de Cataluña ou do actual goberno de coalición é verdadeiramente interesante. Interésalle moito, claro, a historia post-república. Creo que tes unha novela, non? Que fala de Franco. Sí, sobre la tensión que ha habido sobre la memoria histórica. Bueno, pois sobre memoria histórica, neste caso das emisións exteriores da BBC, nos vai falar en primeiro lugar o noso primeiro participante, Guy Hitchcock. Adiante, por favor. Bueno, muchas gracias. Bueno, obrigado. No voy a hablar en portugués, pero muchas gracias y muchas gracias por la invitación. Y siempre es un gusto venir aquí a Santiago y a Galicia. Me encanta venir aquí. Confieso que pensaba que iba a llover hoy, que sería muy apto para hablar de la BBC y no. Entonces me defrauda un poco que no está lloviendo todavía. Pero voy a hablar de la BBC, sus emisiones exteriores, dar un poco un resumen de la historia de cómo empezó, cómo se expandió y cómo llegó a ser, bueno, el World Service, la cadena internacional, cómo llegó a ser lo que es hoy. Hoy mismo el World Service, la cadena internacional de radio, la BBC, tiene más de 200 millones de oyentes por semana a través de varias plataformas, de streaming, de podcast, de FM, onda corta, onda media. Hace emisiones en más o menos 40 idiomas. Y, por ejemplo, hace pocos años empezó a emitir en Amharic, el idioma de Etiopía, y Igbo, un idioma del sureste de Nigeria. Entonces, eso te da una idea de su alcance, pero sin embargo, sus principios eran mucho más modestos. Cuando se fundó lo que es hoy el World Service, no se llamaba así, se llamaba el Empire Service, o sea, el servicio del imperio. Y era un proyecto con ambiciones bastante limitadas. Empezó en el 1932 y en ese momento el director general de la BBC, John Reith, dijo: los programas no serán ni interesantes ni buenos. Entonces se ve que las ambiciones no eran tan altas en ese momento. Se emitía en onda corta, lo que permitía llegar a oyentes de muy lejos, y solamente en inglés en ese momento. Y principalmente esas emisiones estaban pensadas para los británicos que estaban residiendo fuera del país, en las colonias y excolonias, principalmente en Asia y África, pero también en Canadá, Australia y Nueva Zelanda. Y
pronto se estaban emitiendo unos 15 horas de programas al exterior al día. En 1938, el Empire Service empezaba a emitir programas en árabe. Eso fue el primer intento de emitir en otro idioma. Eso fue una respuesta a la propaganda a favor de Mussolini en Italia, que se estaba emitiendo también en árabe. Y empezaba con un contenido que era principalmente bastante blando, en general, o sea, música, poesía y cultura y esas cosas. Pero sí había algo de noticias. Y el primer informativo de la BBC en árabe relataba la ejecución de un palestino por órdenes de las autoridades británicas. Y eso causó la primera de muchas tensiones, muchos choques entre la BBC y el gobierno británico, que no quería que se emitiera esa noticia. Sin embargo, la BBC insistió en que era necesario contar esos sucesos. El 27 de septiembre de 1938, el primer ministro Neville Chamberlain hizo un discurso en el cual defendía sus famosos esfuerzos por llegar a un acuerdo con Hitler. Y este discurso fue traducido al alemán, francés y italiano, y eso fue el principio de las emisiones europeas. Y luego llegó la Segunda Guerra Mundial, que fue un momento muy importante para la BBC, pero especialmente para el World Service o el Empire Service. Durante la Segunda Guerra Mundial, el Empire Service cambió de nombre, se convirtió en el Overseas Service, o sea, algo como el servicio del exterior. Y se empezó a escucharse en Latinoamérica, América del Norte, el Caribe, África y Asia. Y a lo largo de la guerra se expandió mucho y al final de la guerra, en 1945, hacía programas en 40 idiomas. Uno de los empleados de la BBC en esta época era George Orwell, que trabajaba como productor de programas culturales que se emitían a oyentes en la India y a otros países del sureste de Asia. Y George Orwell tuvo una relación bastante interesante, bastante complicada y a veces incómoda con la BBC. Esa es otra historia, pero muy interesante. Por otro lado, se creó un nuevo departamento durante la guerra, y eso fue el European Service, que se consolidó, que emitía en casi todos los principales idiomas del continente europeo. Y obviamente dentro de ese departamento las secciones en alemán y francés eran las más grandes. La sección alemana empleaba a varios refugiados, muchos de ellos judíos, como el escritor Karl Otten, que acababa de luchar en la Guerra Civil Española. Y las emisiones en alemán eran especialmente sensibles, obviamente, porque se estaba emitiendo programas al enemigo. Y al principio las emisiones en alemán tenían un contenido bastante blando. Eso cambió un poco a partir de 1940, cuando, perdón, me he perdido el hilo. Sí, se empezó a emitir contenido blando. En 1940 se empezó a emitir un contenido más basado en hechos y la realidad cotidiana de la guerra. La idea de esas emisiones era luchar contra la propaganda histérica de los nazis, pero con un tono más moderado. La idea era ganar credibilidad entre los alemanes corrientes, normales. Y eso, por ejemplo, significaba ser transparentes y honestos cuando los aliados sufrían derrotas militares, por ejemplo. Y para la sección en francés, el general Charles de Gaulle fue una figura muy importante, aunque tal vez no tan importante como él quería ser. Cuando él llegó al Reino Unido como el líder de la Francia libre, escribió en su diario ese primer día: Winston Churchill ha puesto la BBC a mi servicio. Pero el día de su primer discurso en directo, la BBC no pudo grabarlo porque estaba grabando otro discurso de Churchill al Parlamento, un discurso muy importante. Entonces la BBC, que tenía los recursos limitados en ese momento, no podía grabar los dos discursos.
Y eso irritó muchísimo al general de Gaulle, que le defraudó mucho la idea de que no le podían grabar el discurso. Y la BBC estaba un poco en la cuerda floja con el tema de la Francia libre que lideraba de Gaulle. Por un lado quería evitar ser un mero instrumento de propaganda de la Francia libre, pero por otro sentía la obligación de dejar a de Gaulle y sus aliados expresarse libremente. Entonces, al final, la solución era seguir con la programación más o menos de la forma habitual, pero dar 5 minutos cada noche o al general de Gaulle o a sus aliados para que se desahogasen. Y de esta forma, las emisiones de Gaulle desde Londres tuvieron mucho impacto a la hora de inspirar y ayudar a la resistencia francesa. Y a principios de 1941 se estima que unos 300.000 franceses estaban escuchando la BBC en francés en el territorio ocupado por los nazis. Y más o menos 2 años después, a finales de 1942, había 3 millones de oyentes de franceses en Francia escuchando la BBC. Y David Hendy, que es el autor de una reciente biografía de la BBC, dijo: el acto de escuchar era un acto de resistencia. Y después de la Guerra Fría fue otro momento, otra época muy importante para la BBC y también para la cadena internacional de radio. Al principio de la Guerra Fría, la BBC decidió que en lugar de intentar desestabilizar el régimen soviético, que ahora se había convertido en el enemigo, lo mejor sería intentar convencer al pueblo soviético de que el Occidente no era del todo malo, un poco lo mismo que había hecho durante la Segunda Guerra Mundial con los alemanes. Sin embargo, esto chocó un poco con la posición del Ministerio de Asuntos Exteriores británico, que quería más propaganda antisoviética. Y cuando la Unión Soviética empezó a bloquear las transmisiones de la BBC, la corporación cambió de opinión y tomó una postura un poco más dura hacia Moscú, con la idea de exponer la realidad de la vida en la Unión Soviética, con más noticias y menos programas culturales sobre la vida británica, cosas más blandas. Incluso la BBC empezó a emitir una misa de la Iglesia Ortodoxa Eslava cada semana. Ian Jacob, que fue el jefe de las emisiones europeas, la BBC en ese momento, dijo que era preferible destacar los méritos de la democracia liberal occidental en lugar de atacar constantemente a Moscú. Y él veía a la BBC como una veleta británica. Y él dijo textualmente: al congregar a una variedad de personas frente al micrófono, la BBC intenta demostrar a sus oyentes las diferentes corrientes de pensamiento, el flujo de ideas democráticas y las opiniones diversas que constituyen las voces del pueblo británico. Y mientras tanto, la cadena seguía expandiendo su alcance en otros idiomas y empezando así las primeras emisiones en galego en abril de 1947. El cambio en las relaciones entre el Reino Unido y sus colonias y excolonias que se estaba viendo en ese momento era un factor importante en esa época. Después de la guerra ya no se hablaba tanto del Imperio Británico, las colonias británicas, sino se hablaba del Commonwealth, que era ese grupo de países que, bueno, hoy en día son excolonias del Reino Unido. Y en ese momento Sudáfrica era parte del Commonwealth, pero Sudáfrica ya había empezado su política racista de apartheid, y esto creaba problemas a la hora de cobertura periodística. Y un periodista de la BBC en esa época, que se llama Jeffrey Bridgestone, hizo un reportaje de radio sobre el apartheid en 1947, y la embajada de Sudáfrica reclamó y pidió que no se emitieran. Y esto se convirtió en un choque diplomático que en algún momento puso en riesgo un préstamo de oro que valía 80 millones de libras del gobierno surafricano al gobierno británico.
Al final, la BBC insistió en emitir el reportaje y que yo sepa, el préstamo siguió adelante. También hubo controversia alrededor de la crisis del canal de Suez en 1956, cuando el Reino Unido con Francia e Israel invadieron Egipto para retomar control del canal que Egipto había nacionalizado. La invasión dejó al Reino Unido y su imagen como potencia colonial muy mal parados. Además, generó un gran conflicto entre la BBC y el gobierno conservador de Anthony Eden, que quería que la posición de su gobierno fuera tratada como la posición del país en su conjunto, como en los tiempos de la Segunda Guerra Mundial. Esto fue algo que la BBC se negó a hacer, alegando que la crisis había dividido tanto a la opinión pública británica que se tenía que expresar los dos lados del argumento. Entonces, por ejemplo, se emitió un discurso del líder de la oposición en ese momento que se oponía a esa iniciativa de invadir Egipto. La influencia del Reino Unido en el mundo estaba menguando porque el imperio era cada vez más pequeño, entonces se tenía que decidir si la BBC iba a ajustarse a esa nueva realidad o ser una entidad que amplificaba de alguna forma la voz del Reino Unido. Y en general parece que escogió la segunda opción. En 1965 hubo un cambio de nombre otra vez y ahora la cadena pasó a llamarse World Service, el nombre que tiene todavía hoy. Y desde entonces ha habido más choques entre la BBC y el gobierno británico. En 1982, cuando empezó la guerra de las Malvinas con Argentina, un memorándum dentro de la BBC explicó su posición editorial con respecto al conflicto, no solamente para el World Service, sino para toda la BBC. Y nosotros no somos el Reino Unido, somos la BBC, decía ese memorándum. Esto significaba, por ejemplo, que la BBC no decía, o los reporteros de la BBC no decían nuestras tropas, sino las tropas británicas. Y esto causó muchas tensiones con el gobierno de Margaret Thatcher y también con el periódico tabloide The Sun, que llamó traidores a la cooperación. Y bueno, no habrá sido la única vez, creo. Sin embargo, The World Service sigue siendo una cadena de influencia. Durante sus años de arresto domiciliario, la ex líder de Myanmar, Aung San Suu Kyi, cuando todavía era una figura de esperanza e inspiración, escuchaba a World Service y lo describió como un salvavidas. El peso de World Service y la BBC en general contrastan hoy en día con la pérdida de influencia y credibilidad que está sufriendo el Reino Unido en el escenario internacional desde su decisión de salir de la Unión Europea. Ahora la BBC está lidiando con un gobierno británico que se niega a garantizar el futuro económico de la corporación. El gobierno de Boris Johnson utiliza el eslogan Global Britain, o sea, Gran Bretaña global, para vender la marca país. Sin embargo, está quitando dinero y recursos de esa marca y ha anunciado planes para congelar la tarifa para la licencia de uso de la televisión, que es la principal fuente de ingresos de la corporación, y está buscando otras formas de financiar la BBC. Charlotte Higgins, una periodista del diario The Guardian, escribió: la BBC es un campo de batalla que puede ser severo y oscuro y lleno de carnicería humana. Es donde los británicos se juntan para librar sus guerras culturales más intensas. Sin embargo, Kofi Annan, el ex secretario general de las Naciones Unidas, tiene otra visión. Hablando del World Service, ha dicho que es posiblemente el mayor regalo del Reino Unido al mundo durante el siglo XX. Y muchos esperamos que siga siéndolo a lo largo del siglo XXI. Y como se decía en las emisiones de la BBC en galego, a nossa transmisión terminou. Desejamos os nossos ouvintes boa noite, bom dia. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, Guy. Damos paso ahora a nuestra siguiente. Reitero agradecimiento a Guy. Damos paso a Inma Gil Rosendo, a nuestra siguiente oradora.
que ela di que é viguesa, eu creo que é máis ourensana que viguesa, non? Porque eses ancestros que percorreron o mundo dunha maneira incesante seguramente están na historia e na vida dunha xornalista que toca todos os paos posibles da comunicación, a xornalista multimedia, que desde os 21 anos comezou a andar o mundo e fixo unha magnífica carreira profesional como galega no exterior, neste caso en Londres, a parte dos seus méritos profesionais, que tamén relatarei, non podo deixar de dicir ou de recordar que é unha activista no Reino Unido, en Londres en particular, da promoción da lingua e da cultura galega, mesmo no Facebook, non? Tes un grupo que nada menos que se chama Galegos Morriñentos en Londres, que cousa tan bonita, Inma. É a primeira rede social en galego da diáspora. A súa actividade profesional está marcada por unha extensa trayectoria de internacionalización. Digamos que é unha experta en comunicación internacional, tanto para a radio como para a televisión, por suposto para internet. Coñece moi ben lugares como Cisjordania, Ecuador, Suecia, Estados Unidos, Bolivia, México, onde foi tamén correspondente bilingüe, e o seu ámbito de interese ten algo que ver ou moito que ver coas cuestións sociais, non somente polas temáticas, senón eu diría que polo tratamento ou polo enfoque de como se achega a estas cuestións, os temas de sociedade, de identidade, de religión, de xénero. Hai moitos traballos de Inma nos que se ve claramente unha perspectiva que dentro da neutralidade, da imparcialidade que a nosa profesión require, non cabe dúbida de que aporta unha visión necesaria tamén para incorporar esa perspectiva, non? Bueno, ela ten traballado moito, de feito, cunha serie de radio sobre a trata de mulleres latinoamericanas en España, que é unha cuestión absolutamente actual, pero xa histórica tamén, ou sobre a conversión de latinos ao Islam, en reportaxes multimedia sobre os prexuizos inconscientes de xénero, eso que se chaman os estereotipos inconscientes de xénero, nada menos, e isto fixo para BBC Mundo. Creo que foi un vídeo que se chegou a facer viral e que foi visto por máis de 20 millóns de persoas en España e en América Latina. Tamén quero lembrar aquí a súa preocupación, o seu interese polas mulleres iraquíes, non? Creo que moi recentemente, despois da guerra de Irak, traballaches para incorporar o coñecemento sobre a situación das mulleres naquel momento terrible, non? Bueno, está traballando, ven traballando na produción de vídeos e xestión de canles de YouTube. Lanzou a canle de BBC Ideas en 2018, seguiu traballando na canle de BBC Mundo e desde o ano pasado traballa como analista de datos e estrategia en YouTube para o Departamento de Desenvolvemento Digital do Servicio Mundial que asesora a servicios en 42 idiomas. Eu creo que tes nas más unhas ferramentas moi poderosas, moi poderosas. Xa nos contarás como esta túa posibilidade de intervir na comunicación mundial desde a emisora máis mundializada que se lembra, crea unha expectativa cara ao futuro ou cal é a túa experiencia. O tema da sesión é a BBC e as súas emisións exteriores e con este currículum que vimos de presentar estamos dispostas a que nos sorprendas, Inma. Benvida. Bueno, moitas grazas, María Xosé, por esa presentación. Teño que dicir que a nivel persoal, como galega e como xornalista da BBC, esta xornada é unha simbiose perfecta, síntome moi orgullosa e un privilexio que me convidarades a participar. Sinto non poder estar aí hoxe en persoa, non coincidiu ben nesta ocasión, pero, bueno, gracias á tecnoloxía, isto é o máis próximo que podo chegar a estar. Gai, grazas o teu percorrido histórico nesa presentación super completa, tocache xa nalgúns puntos que eu tamén nos que eu vou afondar un pouquiño máis. Eu o que agardo nesta presentación é
centrarme no que é o Servizo Mundial hoxe en día, o seu alcance e os desafíos que afronta neste ano no que se cumplen un centenario, non, desde a súa fundación. Entón, vou compartir a pantalla para compartir a miña presentación. Aí está, agardo que a podades ver ben. Entón, eu vou falar deses, perdón, que me chega aquí. Resume share, está bien, ok. Entón, imos falar de a onde, a quen e de que maneira lle chega o contido do Servizo Mundial ás audiencias globais e cales son os seus principais desafíos hoxe en día. Primeiro, en termos de alcance, xa hai anos que a BBC ven traballando cara a un obxectivo para 2022, que é chegarlle a 500 millóns de adultos á semana. Estas cifras son cifras globais, masivas. Non sei se tendes idea de que tan cerca estamos de chegar a eses 500 millóns de adultos, pero por se teñades algunha dúbida, estamos moi cerca de chegar aí. Estes datos son de novembro, de finais de 2021. Como vedes, segundo o GAM, que é, digamos, que a medición de audiencias que utiliza a BBC, a finais do ano pasado estábamos en 488 millóns de persoas. O que é interesante para a presentación de hoxe é que o 64% dese alcance mundial ven do Servizo Mundial e do Servizo en Idiomas. Que son alrededor de 40, son máis de 40, depende, agora vou falar de por que é un pouco difícil ás veces decir se son 40 ou 42, porque hai algunhas peculiaridades, non, a hora de contar exactamente canto. Normalmente dicimos que son 42, como ben dixo Gai antes tamén. O caso é que actualmente o Servizo Mundial chegalle a 312 millóns de persoas a semana en todo o mundo. Aquí temos un listado dos servicios en distintos idiomas. Estes son, se queres consultar as novas do mundo, estes son todos os servicios nos que ti poderías ver noticias da BBC. Aí destaco, en Europa mencionan o inglés, mencionan tamén o gaélico para Escocia e o galés para Gales, que non forman parte do Servizo Mundial, pero aínda así aparecen na listaxe de todos os idiomas nos que podes consumir contido da BBC. O interesante aí, por exemplo, son rexións como en África ou Asia, onde a BBC recentemente investiu moitos cartos para abrir servizos novos. Gai mencionou xa algúns deles, por exemplo, en África temos Pidgin, Igbo, Tingriña, Amharic, estes son servizos que foron abertos hai cousa de 6 ou 7 anos. Tamén en India, por exemplo, agora mesmo hai 6 servizos distintos en linguas que se falan en India, como Punjabi, Gujarati, Telugu, Marathi. Entón, está, como ben Gai explicou, está en constante transformación tamén e evolución, non? Algo que quería mencionar sobre por que é difícil ás veces dicir cantos servizos hai, é porque hai peculiaridades como, por exemplo, o servizo uzbeco, non? O servizo uzbeco ten un servizo en uzbeco para Uzbekistán, pero tamén ten un servizo en uzbeco para Afganistán. Curiosamente, o uzbeco de Afganistán escríbese nun alfabeto distinto e tamén ten un acento diferente, non? Despois temos, por exemplo, mercados de audiencias como Afganistán, ao que lle chegamos en 3 idiomas distintos, en uzbeco, en pashto e en dari. O dari é unha versión afgana do persa, digamos, non? E despois temos, por exemplo, mercados xigantescos como de Nixeria, no que o Servizo Mundial lle chega en 5 idiomas distintos, que son pois o inglés, o hausa, o igbo, o yoruba e tamén o pidgin, non? Entón, isto é o motivo polo que ás veces é difícil dicir exactamente cantos servizos hai. Así mesmo, por exemplo, existe o inglés, o servizo de radio do Servizo Mundial en inglés, pero tamén existe un servizo específico de inglés para África.
Aquí temos dous exemplos, digamos, do que serían as linguas máis próximas a nós como galegos, non? Que sería BBC, o que agora se chama BBC Mundo, que noutras épocas era o servizo en español, Spanish Service, e tamén temos aí o servizo brasileiro, BBC Brasil. Como antes tamén xa mencionou Guy, o servizo en español xunto co árabes é o máis antigo das seccións en distintos idiomas que ten a BBC. Cumplimos 80 anos aí en 2018, hai 6 anos ou así. Estes son simplemente exemplos de como se pode consumir este contido en distintos idiomas, distintos alfabetos, para que vos fagades unha idea, non, da esa cohesión identitaria que hai tamén a nivel digital. Estes son exemplos de indonesio, swahili, pashto e bangla. Este é un listado dos países nos que actualmente a BBC ten máis audiencia. Na cima de todo está a India, que sempre está na cima de todo en cuestións que teñen que ver coa súa demografía tamén. Pero despois temos, por exemplo, Estados Unidos, Nixeria, Kenia, Tanzania, Irán, Bangladesh, Afganistán, Brasil e Pakistán. En particular, quería explorar algo interesante que creo que ten que ver coa reputación do Servizo Mundial fora do Reino Unido, non? Teño un bo exemplo con estes dous mercados, Estados Unidos e Nixeria, que vamos a ver neste gráfico. Este gráfico é dun informe anual que fai Reuters en colaboración coa Universidade de Oxford. Este é un informe que está moi considerado e de referencia na industria sobre tendencias xornalísticas e sobre percepcións globais tamén que teñen que ver co xornalismo. E preguntaronlle a xente, este ano, este é un resultado recente, canto confían na BBC. Aí temos, bueno, é unha mostra ben pequena de 6 ou 7 países, non? Pero é interesante ver como o mesmo contido é percibido de maneiras moi distintas dependendo de en que país se mida ou se pregunte, do papel que xoga a BBC nese país ou nese mercado e tamén do nivel de calidade dos medios locais, non? Entón, por exemplo, nesta mostra de países onde temos nos dous extremos dous dos mercados nos que máis xente consume BBC, isto é en termos acumulativos, non? Por exemplo, en Nixeria hai unha grandísima confianza no xornalismo da BBC e isto en grande medida ten que ver con que a xente non confía nos seus medios locais. Comparado con Nixeria, por exemplo, un podería pensar que Estados Unidos ten moi pouca confianza, cando falo de Estados Unidos, obviamente, isto é a xente que participou nesta enquisa, non? Pero que a confianza que hai na BBC é moito menor. Sen embargo, é interesante que este informe destacou que a confianza en Estados Unidos na BBC é maior que a confianza que hai en calquera outra das grandes cadeas estadounidenses. Como sabemos, é un mercado, unha sociedade que tamén está moi polarizada, daquela incluso se o 46% pode parecer pouco comparado co 89% de Nixeria, a nivel local para ese mercado demostra que hai unha grande confianza no xornalismo da BBC. Como consumen o contido, o noso contido hoxe as nosas audiencias globais? Bueno, pois temos evidentemente a radio e a televisión, que son, digamos, os medios tradicionais dos que vimos falando e polos que a BBC é coñecida pois dende hai moitas décadas. Pero tamén temos agora, recentemente, quizás nos últimos 25 anos ou así, sitios webs e apps de noticias
e tamén redes sociais e apps de mensaxería, incluso apps, por exemplo, tamén pois para descargar produtos específicos como a podcast, etc. Non? Aquí fixen un percorrido, digamos, histórico de cales son esas redes sociais que se convertiron en fundamentais para chegarlle a xente tamén máis alá da radio e a televisión, que foi Facebook no 2004, YouTube a partir do 2005, Twitter a partir do 2006, Instagram a partir do 2010 e, máis recentemente, pero dun xeito case revolucionario, TikTok. O interesante é que actualmente o 39% do alcance semanal da BBC, que é como medimos nosas audiencias en alcance semanal, o 39% actualmente é digital. E hai agora mesmo unha estrategia que se acaba de anunciar que é non só para o Servizo Mundial, pero para toda a BBC, que é poñer os servizos digitais primeiro, non? A Digital First BBC é como o presentan, primeiro digital. Entón, os esforzos van todos cara aí. Pero claro, o interesante desto tamén é que isto trae toda unha serie de desafíos editoriais. Perdón, antes de ir aí. Este gráfico, que tamén é deste informe de Reuters, mostra como foi esa tendencia nos últimos 6 anos de como a xente chega ao contido da BBC. O ano pasado, no 2021, houbo un punto de inflexión, un cambio, non? Que por primeira vez chegou máis xente ao contido da BBC a través de redes sociais que directamente os sitios propios da BBC. Isto, como dicía, xenera dilemas internos e tamén dilemas estratégicos e tamén moito debate interno, porque tradicionalmente nos esperábamos que a audiencia viñera a nós, non? A xente viña directamente aos nosos sitios, conectaba coas nosas sintonías pola radio ou coa nosa canle de televisión ou viña ao noso sitio web, non? Agora hai unha corrente de pensamento tamén que di que a BBC ten que ir onde están esas audiencias tamén. Neste caso podría ser as redes sociais. Sabemos que a xente nova prefire usar redes sociais ou buscar en internet contido, máis que vir directamente, por exemplo, á páxina da BBC, por exemplo, pero tamén hai dilemas editoriais en torno ao que pasa cando ti publicas contidos en plataformas que non controlas, porque aí teste que adaptar as normas ou o que chaman as guidelines, non? Os principios de participación alleos. E, de feito, a veces tense visto en situacións nas que, por exemplo, un vídeo ou un documental que publica en Facebook ou en YouTube vese pois bloqueado ou limitado en acceso aínda despois de ter pasado todos os controis editoriais internos, non? Entón é como a xogar co teu contido coas reglas do outro. Así que hai todo este debate interno sobre se debe priorizar que a xente veña ás nosas plataformas ou temos que sair tamén e ir ás plataformas de outros. Neste contexto é necesario falar de TikTok, por exemplo, non? TikTok é a rede social que máis está crecendo para o consumo de novas. Hoxe en día sabemos que a nivel global un 40% da xente menor de 24 anos usa TikTok. Usa TikTok en xeral. Dentro dese uso xeral, pois tamén cada vez máis para consumo de información, de novas, etc. Non? E durante moito tempo, varios anos incluso, a BBC estaba plantexándose de que maneira se debería estar en TikTok como co seu contido de noticias, porque co contido de entretemento xa está, pero como proveedor de novas, esa é unha plataforma na que a BBC se debe estar de que maneira, non? Durante varios anos estívose como retrasando, non había unha estrategia clara e ao que vou agora, que me parece super interesante no contexto no que estamos falando hoxe do Servizo Mundial, curiosamente foi a guerra en Ucrania a que precipitou esa chegada da BBC co contido noticioso a TikTok. Entón, en marzo
de este ano, a BBC abriu 3 contas de novas en TikTok. Unha en inglés, outra en ruso e outra en ucraniano. Vou poñer moi brevemente un par de vídeos para que vexades un pouco a linguaxe e o tono. Vale? Este é da BBC en ucraniano. Агарdo que o поїдades ver. То де тут Зміїний? Бо хто контролює Зміїний, той контролює Чорне море. Принаймні ту частину узбережжя, що біля України. Тому довкола Зміїного точаться запеклі бої. Ось він, невеликий скелястий виступ. Площа приблизно 20 гектарів. Este era do servicio ucraniano. Agora ímolo escoitar un exemplo en ruso. Я называл цифры. 8 погибших в прошлом году. 7... Я вам объясняю, что украинский режим бомбит свое собственное население, а вы ему продаете оружие, чтобы он продолжал это делать. А насчет геноцида, вот вы англичанин? Представьте себе, если бы в Ирландии... Vale. Esta é a conta da BBC en inglés que empezou adicándose especificamente ao desenvolvemento da guerra en Ucrania, pero, como sabemos, agora xa van que 3 meses ou así, e as audiencias empezan a cansarse destes temas tamén, entón agora xa está abrindo a xenda un pouco máis. Vou expoñer un exemplo de un dos vídeos, por exemplo, que publicou recentemente, que non ten que ver con Ucrania. Have you ever used these vapes and had no idea whether they're bad for you or not? I've got you. You might have seen some of the TikToks of people saying they've been hospitalized or taken really ill after using them, but the government has just recommended them as a healthy alternative to smoking. So we've had a look to find out what is the truth. So these vapes have nicotine. Bueno, isto era para darvos unha idea de como é a presenza das noticias da BBC en TikTok, en particular tamén da motivación detrás de contas que pertencen especificamente ao Servizo Mundial. A idea detrás de lanzarse a TikTok precisamente no contexto da guerra é para loitar contra a desinformación rusa e para apoiar tamén o acceso á información das audiencias locais en Rusia, en Ucrania e toda a zona, digamos, afectada polo conflicto, non? Pero pareceume interesante destacar esta cita da ministra de Cultura, Nadine Dorries, que fixo en marzo do 22, que dixo: nun escenario que recorda ao de hai 80 anos, a BBC garantirá que as audiencias na rexión poidan seguir accedendo a un xornalismo independente ante a propaganda sistémica procedente dun dictador que está librando unha guerra en territorio europeo. É vital que quitemos o velo e expoñamos os actos barbáricos das forzas de Putin. Pareceume interesante que case 80 anos despois, non, nunha situación, nun contexto totalmente distinto, pero de novo vemos o papel fundamental ou o papel, a razón de ser do Servizo Mundial tamén, nesa idea de garantir ese acceso á información dun xeito independente que segue igual de vixente que, pois, como Gai falaba antes dos inicios, non? Sobre todo no contexto da Segunda Guerra Mundial. Entón, cal é a misión do Servicio Mundial da BBC hoxe en día tamén? Pois ese mesmo, ofrecer un xornalismo de calidade que está baseado nos valores de imparcialidade, precisión e independencia, alá onde sexa necesario, por causa de restriccións na liberdade de prensa que pode haber nun determinado país ou contexto, ou tamén por falta de medios para acceder a esas novas e a esa información. Pero tamén parte, digamos, da misión do Servizo Mundial dentro da BBC é reflexar cara ao mundo o que é o Reino Unido, a súa cultura e os seus valores, non? Entón, efectivamente, sí, é un instrumento claro, de poder blando que está ao servizo do interés público do Reino Unido, pero tanto a súa Constitución como os seus valores garanten a súa independencia. Neso precisamente está basada a súa reputación e creo que Gai deu moi bons exemplos históricos de momentos no que a BBC tivo que loitar contra presións internas ou do goberno para garantir esa independencia. Con respecto aos desafíos, voume centrar en 3 desafíos principais
Un é o financiamento, que tamén xa tocou un pouco por riba Gai na súa presentación antes, pero tamén a competencia brutal que enfrenta en todo o mundo nos distintos mercados e tamén chegarlle o que internamente chamamos audiencias desatendidas, que despois vou explicar un pouco máis. Ben, o Servizo Mundial tradicionalmente dependía, depende do Foreign Office, non? Que é como o Ministerio de Relacións Exteriores ou de Asuntos Exteriores, que tamén involucra ou tamén inclúe a Commonwealth e a Oficina para o Desenvolvemento, non? Tradicionalmente dependía dese financiamento, pero dende hai uns anos a maior parte do financiamento da BBC ven do license fee, que é esa licencia que todos os contribuintes pagan para financiar a televisión nacional pública, non? E a maior parte, actualmente, a maior parte do financiamento do Servizo Mundial ven desa licencia. E, ademais, ten unha subvención anual do goberno que é máis ou menos un 25%. Entón, a longo prazo, que isto é o que apuntaba Gai antes, hai todo un debate sobre como vai ser o financiamento da BBC máis alá de 2028. O sea, o propio license fee na súa forma actual está en cuestionamento. Estánse barallando distintas opcións e non se sabe máis alá do 2028 como vai ser esa financiación. Agora mesmo, a licencia está conxelada durante varios anos nun momento no que Reino Unido está enfrentando unha inflación récord de máis do 9%, pode incluso chegar a 10 ou máis. Entón, imaginadevos a presión que isto supón para os servizos para a produción. E, ademais, estamos no medio dunha reestructuración que acaba de anunciar o noso director xeral, Tim Davie, na que se van perder 1000 postos de traballo como parte tamén de unha nova estrategia de aforro na que o principal foco vai ser a digitalización, non? Ese digital first que mencionaba antes. Entón, este é o contexto no que o Servizo Mundial se atopa agora. Entón, sabemos que a financiación se vai reducir nuns 30 millóns ao ano a partir do ano que ven, e polo de agora está garantida a subvención do goberno para os próximos 3 anos, pero máis alá non sabemos quen exactamente vai financiar que. Ese é o contexto, digamos, económico. En canto á competencia, o Servizo Mundial enfrenta unha competencia brutal en todos os mercados globais. Ademais, hai que pensar que no mundo digital é relativamente doado apropiarse de moito do contido da BBC. O sea, cando a BBC quixo entrar en TikTok, por exemplo, xa había dúcias de canles da BBC en TikTok, en moitos idiomas, porque é moi doado realmente que alguén abra unha canle de YouTube ou unha canle de TikTok e, por exemplo, utilice parte dos contidos que xa existen, están accesibles en liña, e facer a súa propia explicación ou resume das novas. Por outra banda, en plataformas como, por exemplo, YouTube ou TikTok, incluso en Instagram, a propia maneira de funcionar do algoritmo fai que máis ou menos ti esteas máis ou menos ao mesmo nivel que calquera persoa que empece a publicar sen ter necesariamente unha tradición xornalística, non? Porque o que prima é máis como a comunicación, como lle chegas a xente, canta xente ve os teus vídeos, se os compartes, se lles gusta, etc. Entón, de repente, hai unha competencia brutal de moitísimos creadores que son super creativos e que manexan esa linguaxe, por exemplo, para chegarlle a xente nova, sen que necesariamente teñan unha tradición xornalística de peso, e de repente estamos competindo nese mesmo campo, non? Por outra banda, ademais desta competencia, hai peculiaridades regionais grandísimas que fan que a estrategia teña que ser moi distinta para distintos servicios de idiomas e para chegarlle para distintos mercados, non? Peculiaridades de acceso tecnolóxico.
por exemplo, canto valen os datos, non? Entón, en rexións como África, os datos son carísimos, entón a xente ten que aproveitar, por exemplo, cando está conectada ao wifi para descargarse material. Eso vai influenciar a túa estrategia, non? Porque o mellor para a xente costalle moitos cartos descargarse ou ver en internet un documental de 20 minutos, por exemplo. Pero en mercados como Asia, en sitios como Tailandia ou India, os datos son moi baratos. Entón, eles, por exemplo, aí non teñen esa limitación. Estas limitacións poden realmente impactar no alcance que ti tes, non? Despois hai peculiaridades demográficas, non? En particular, por exemplo, no caso da muller, que ten que ver co acceso que está vinculado co acceso á educación e o acceso á tecnoloxía tamén, non? Entón, en algúns dos mercados, chegarlle a un público feminino, que é un dos obxectivos do Servizo Mundial, pode ser moito máis difícil que noutros mercados, non? E despois hai peculiaridades editoriais. Hai servicios en idiomas, como pode ser BBC Brasil ou Urdu, que ten unha audiencia clara nun só país. Despois hai outros servizos como BBC Mundo, como BBC Árabe, que teñen que xenerar contidos que teñan impacto en 20 ou 22, 20 e tantos países distintos. Entón, eses desafíos editoriais tamén fan que cada servicio mundial, cada servicio de idiomas teña que definir a súa estrategia. Hai anos, por exemplo, pois, nos anos, incluso hasta os anos 80 ou así, o Servicio Mundial moitas veces o que contrataba eran traductores, non? Era o Servicio Central en inglés o que determinaba o que era importante no día e os traductores dos distintos idiomas traducían o que Servicio en inglés, o que a BBC de Londres, digamos, consideraba que era importante. Houbo todo un proceso de transformación, diversificación editorial tamén aí ao longo destes últimos 30, 40 anos, e agora os servicios en idiomas teñen moitísima máis independencia editorial, tanto para definir que é o que é importante para a súa audiencia no día, tamén para producir xornalismo independente desde as súas rexións, desde os seus mercados, que moitas veces acaba viaxando ata os servicios da BBC para o Reino Unido. Quero dicir que houbo esta transformación tamén nestes últimos 50, 60 anos, que non só se traduce do inglés, senón que se xenera contido, non? Destes mercados globais que acaban alimentando tamén o que é o contido da BBC para un público en Reino Unido. Entón, digamos que neste contexto, como destacas, non? Para superar esta competición, non? Esta competencia feroz? Pois o plan, o obxectivo do Servizo Mundial é, digamos que loitar con xornalismo de calidade, non? A idea é cubrir historias relevantes para a audiencia de cada mercado e ofrecer voces e puntos de vista diversos que moitas veces os medios locais non poden facer, non son quen de facer, porque hai restriccións editoriais, porque hai determinados quizáis tabús ou cosas das que non se falan, porque hai autocensura, por un milleiro de razóns, non? Entón, a idea é que nós podemos aportar eso tamén. O terceiro desafío que vou destacar, e xa case acabo a miña presentación, é o que chamamos audiencias desatendidas, non? En inglés é underserved. É un pouco difícil de traducir underserved. Eu penso que audiencias desatendidas é como mellor se resumo, non? O Servizo Mundial decatouse hai cousa de 6 ou 7 anos de que, en xeral, non lle estaba chegando o público feminino e o público máis novo, de menos de 24 anos, do mesmo xeito do que lle estaba chegando o que é, digamos, a súa audiencia tradicional
máis típica, non? Que é homes de mediana idade. Entón, cando se deron conta disto hai cousa de 6 ou 7 anos, fixeron un esforzo editorial para, isto é para o Servizo Mundial en particular, para tratar de chegarlle a esas mulleres. Entón, todos os servicios en idiomas teñen que desenvolver unha estrategia editorial propia axeitada á súa audiencia para tratar de chegarlle ás mulleres. Por exemplo, para vos dar unha idea, obviamente, como xa apuntaba antes, o acceso á educación e o acceso á tecnoloxía varía moitísimo dun mercado a outro. Cos datos de YouTube, por exemplo, que son os que eu manexo dun xeito máis detallado a diario, pois en canles, por exemplo, de idiomas para India ou incluso para Afganistán, a porcentaxe de mulleres que ven as novas comparado con homes é dun 20 e un 80% relativamente. Noutras canles ou noutros mercados que teñen características distintas pode estar un pouco máis igualado, pero incluso en mercados onde as mulleres teñen acceso á educación dun xeito igualitario ou acceso á tecnoloxía, en xeral o contido da BBC moitas veces non acaba de conectar ou enganchar coas mulleres do mesmo xeito que cos homes. Entón, hai agora mesmo un esforzo editorial deliberado no Servizo Mundial para tratar de lidiar con isto desde o principio, desde o momento no que un comisiona unha historia e no momento no que un decide como vai desenvolver esta historia. En canto a conectar coas audiencias menores de 24 anos, pois, de novo, isto ten que ver con chegar a novas plataformas e tamén con desenvolver novos formatos, non? Por exemplo, poden ser pois vídeos explicativos, poden ser vídeos verticais agora, como os de TikTok ou como os de Instagram en Reels. E a idea é tratar de chegarlle a esta xente que non necesariamente ou dun xeito natural ven as páxinas ou as plataformas directas da BBC para consumir novas. En esta última presentación, simplemente, digamos que conxugo este triple desafío, non? Para a BBC agora, que como chegarlle a unha audiencia global, incluídas as mulleres e a xente nova, como destacar nun mercado saturado de novas e de creadores de contido, e como facer que o xornalismo da BBC sexa facilmente accesible nesas novas plataformas e con eses novos formatos, sen perder a esencia do que é a súa imparcialidade, a súa precisión e a súa independencia. E así chegamos ao final. Moitas grazas.